Ola hortalovers, benvidos ao canal A Horta do Gío. Hoxe toca unha receita tradicional galega que seguro coñecedes en castelán como crepes, en galego filloas. Un postre tradicional para as datas do Entroido. No exterior non se pode facer nada porque estamos con días de temporais. Para esta receita, ingredientes moi sinxelos. Vai ser unha receta moi ao meu estilo. Para intolerantes á lactosa, necesitar bebida de arroz, fariña de espelta como elemento doce, azúcar, flor de coco, un ovo, ralladura dun limón, neste caso un bo limón ecolóxico da horta, e un toque de canela, máis un toque de sal. E para o recheo, algo diferente. Mazá, esa típica mazá que se queda olvidada no froiteiro, porque sempre aposto por cociña de aproveitamento. Mazá con canela queda espectacular. O ideal sería unha mazá ácida, pero bueno, neste caso a que teñas por casa. Pois empezamos. E agora é tan sinxelo como sobre o líquido añadir a fariña, un ovo, unha pizca de sal que sempre potencia os sabores, unha cullerada de azúcar, unha pizca de canela en pó e unha pouca de ralladura de limón, neste caso un bo limón da horta, que isto ten montón de sabor. E acordadevos que só sirve o amarelo, a parte branca amarga. Suficiente. Unha vez temos todos os ingredientes, só é batir. Esta é a primeira que estou facendo. Está regulín porque a primeira soe sair bastante mal. Pero bueno, tamén ten dereito a ser papada. Vou apartando ao prato. Sempre tes que remeser moi ben a túa mezcla. Entonces, entre unha e outra vas mollando co papel empapado no aceite e xa o tes listo para a seguinte. Vas desprazando por toda a superficie da tisola ata que empeza a cuajar. Podes ir baixando paredes, que é o primeiro que se queda seco. E se esta tisola fose nova, irían, ao tiro. Porque en canto tes esta pequena pestana, ves que se desprende ben? A xente uso é facer cun palillo
Teño que esperar un pouco. Non se pode ir tan rápido. Ten que empezar a burbullear. E sabedes que son filloas pequenas. Mira, o tamaño do prato pequeno. Gústanme finas. A min así grosas non me fan gracia. Si esto se a tisola estivese nova, iría nun momento. Vale, fora. Vou botar un pouco máis de aceite porque non quero que me volva a suceder o mesmo. Veña. Menos cantidade. Así. E cando queda un oco, tápase. Esa está, non hai problema. Xa lle pillei o truco. E aplicarlle un pouco máis de aceite. E ir rápido. Aplicar a cantidade necesaria. Aplicar aí un pouco máis. E ter paciencia e esperar. Mira, cada vez están saendo mellor. Claro, fai, non sei, 3 anos, 4 anos que non fago filloas. Mais a sartén non me está axudando moito. Pero bueno, xa lle estou pillando o truco. Separas a pestaniña esta. E agora estou movendo a sartén nestas direccións para que nesa parte se faga ben e me deixe facer, a ver, sen quemar. Non hai necesidade de queimarse, pero ves que ten que sair soa. Pois só é pillarlle ese puntiño. A ver. Agora non me deixes mal, que antes saiu ben. Agora. Ese é o truco. Aí. É unha mezcla entre que tipo de sartén estás usando, a cantidade que lle botas e o fogo ao que o tes posto. Mira, está moi ben. Mentres arrefían as filloas, vou pelar a mazá e de aquí contoche. Han saído 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 máis outra que tirei, 11 máis outra que comín, 12. 12 coa mitade da receta. Eu vou vos poñer a receta completa. Pois o seguinte. Pelo a mazá. E xa che digo cal é o seguinte paso. Agora que teño a mazá xa pelada, corto a metade
E voulle quitar o corazón, lamino fino, como vou a usar a mazá como recheo, non quero facer compota. Quero facer uns dadiños pequenos porque quero sentir textura. Entón, unha vez que tes bastóns, sapicas, ves? Dadiños. E así coa mazá enteira. Maxia de YouTube, traballa un pouco. Así queda a mazá ben picadiña en dadiños regulares. E agora o seguinte paso. Encendo a vitro. Ingredientes: auga, mazá picada, azucre e canela. Non fai falta nada máis. Boto a mazá. Poño unha pouca de auga. Listo. E añado, eu creo que sí, unha cullerada rasa de azucre chega. E canela ao gusto. Isto agora, con agarimo e delicadeza, tense que ir caramelizando pouco a pouco ata obter a consistencia desexada. Agora é cousa de alquimia. Voulle dar unha chispiña con un pouco de xenxibre en pó. Así, suficiente. E sabes que vai pouco a pouco tornando de cor. Fixen unha cousa. A media cocción separei esta parte. Esta outra seguín cociñándoa. Entonces, a nivel gustativo, aquí temos unha textura que é máis brandiña e aquí temos unha textura máis crujiente. Entón, agora mezclo e xa separo para que isto arrefríe. Non se pode facer a montaxe en quente. Ten que estar ben frío. Ule, buah, é un espectáculo para os sentidos. Agora que tes xa todos os elementos fríos, toca o momento divertido, que é a montaxe. Mira que finas son. Parece papel de fumar. Pois, con a culler, colles unha pouca de cantidade e no extremo superior, colocando un pouco como se fose para rechear un canelón,
e vas dobrando esa tes a filloa lista para degustar. Aviso para os máis larpeiros. Quen lle guste moito o doce, pois é tan sinxelo como coller o recheo e probalo. Se ves que queres máis dulzor, pois máis azucre. A min gústame suave, que note o sabor da mazá, o sabor da canela, o xenxibre, máis os elementos que están na propia filloa. As filloas son uns elementos que, se non lle pos o azucre, podes facer recetas salgadas. É un elemento que na cociña dá moito xogo. A min gústame así, finas. Haberá xente que collerá 4 culleradas para dentro, veña. No, a min gústame o sutil. A forma que es preparaba a miña nai era: fago filloa, un pouco de azucre. Fago filloa, coloco en riba un pouco de azucre. Entonces así todas tiñan unha parte de azucre extra por enriba. Listo. Dicir unha cousa, hoxe tocou falar en galego, porque algún de vos mo pediu, pero olvidadevos que si francés, que si inglés, non. Hoxe vídeo en galego, espero que se hubese entendido todo moi ben, senón por aí abaixo aparecerán subtítulos, que bueno, galego é moi sinxelo, é moi fácil. E máis cunha receita que estás vendo paso a paso, non hai excusas. Imos probar, mira que pinta ten isto máis boa. Que bo. Notase o dulzor da mazá, notase a canela, notase o picorciño do xenxibre. Isto non necesita nada máis, nin azucre por enriba, nin nata, nin chocolate, nin mel, nada. Así mesmo están increíbles. E nada, hortalovers, espero que vos animades a facelas as nosas filloas galegas. Veña, un saúdo e unha aperta para todos. Agarimos. Chao.